Antonio Revesa é quizáis unha das persoas que máis sabe do Camiño de Santiago, e posiblemente, para non fadar os galegos, ao outro lado da raya, en Portugal. E a pregunta é, como está o Camiño agora neste momento, Antonio? O Camiño neste momento está bueno. Está bueno por dúas cosas. Primeiramente porque estamos ultrapasando a pandemia. E a pandemia, un obstáculo, era o miedo que hacía con que as persoas non venían para o Camiño, pero que ese medo está ultrapasado. E as persoas ultrapasaron o medo e há unha sede moi grande do Camiño, pero que estamos un año xa cubeu e temos 2 años que prácticamente a pandemia non limitou as persoas a venir para o Camiño. E como tal, as persoas están aprovechando o Camiño precisamente porque tenemos que verlo que non solo a parte do Camiño propiamente dito, porque hai persoas que tienen como hablar, promesas para venir a Santiago. Independentemente das promesas, há tamén as persoas que queren disfrutar o Camiño, que queren estar solas, que queren disfrutalo de unha forma dentro da paz, porque o Camiño dá paz, o Camiño há un amor dentro do Camiño que só a persoa o sente, neste caso os peregrinos, e queren iso, e só o Camiño é a única cosa que dá a liberdade ao ser humano, ao peregrino, para que se sinta libre, para que sinta o amor e para que sinta o cariño, para que sinta a ajuda, a partilha dos outros peregrinos. Tudo iso é o Camiño. Eu notaba estes días, polo menos na parte española, viaxando por aí, non sei se é percepción miña, pero que hai unha cantidade importantísima, eu casi diría que máis do 50% dos peregrinos que se achegan a Compostela polo Camiño portugués son mulleres. Sí, verdad, que confirmo, porque eu tenho tido contactos en Portugal de personas, isto é, mujeres, grupos de mujeres que me piden as credenciales para venir para o Camiño, e quando questiono que grupo, me informan que son mujeres, solo mujeres, que han venido para o Camiño e queren vir para o Camiño. Eu penso que a mujer é unha peregrina, é un ser humano que tiene la espalda, que está como unha madre, ten hijos, ten padres, ten madres, ten unha vida moi pesada, e por veces venir para o Camiño é suavizar un pouco o peso que tiene do día a día, da rutina. E dentro do Camiño há un espacio en que as persoas ten tempo para pensar, ten tempo para hablar con Dios, por exemplo, que na rutina da vida, por veces, non tenemos tempo para nada, e dentro do Camiño hai tempo para tudo, hai tempo para refletir, hai tempo para partilhar, hai tempo para se aproximar de Dios, há un tempo para tudo un pouco, pero que na vida normal non hai tempo para nada, porque nós temos un problema moi grave dentro da sociedade hoje. A sociedade hoje ten un problema que é os números arriba das persoas. E a vida cotidiana é un pouco iso. Os trabajos, a forma como se vive, hoje é moi difícil e as persoas non ten tempo para hacer unha parada e pensar nelas propias, pero que non hai tempo para nada. E entón, se vir para o Camiño, hai ese tempo. Os números son substituídos por persoas, son substituídos por algo que é só noso e máis nada. Tú dices, falabas de falar con Dios. Ese sería a persona que fai por motivos religiosos. Sí, verdade. Pero non todo o mundo que viaxa a Compostela vai con motivación religiosa, pero polo que ti dicías, pode ser que esa meta de chegar a Santiago, que podría ser outra, non? Que sirva para que a xente se encontre tamén a ela mesma. Sí, verdade. Hai dentro do Camiño de Santiago, o Camiño de Santiago cabe todo.
Cabe desde católicos, cristianos, agnósticos, ateos, budistas, de todas as religións del mundo, pero que é un camino aberto para todos. Só que hai no camino a determinados peregrinos que ha salido da casa como camiñeros e legan a Santiago como peregrinos. O camino cambia por veces as personas, verdad? Pero que hai peregrinos que legan ao Obradoiro, non entran dentro da Catedral de Santiago, mas hablan que sentiron algo está no Obradoiro de Santiago en que e levam e me dizem, mira, António, porque eu leguei a Santiago, non entrei na catedral, mas algo eu senti, algo mágico no Obradoiro de Santiago, por exemplo. E hai persoas que eu tenho conhecido no camino que se converteron en cristianas, que eran persoas que non eran cristianas, e depois de hacer o camino pensaron en que tenían que encontrar un camino e o camino cristiano que era mejor para ellas. Tamén tenemos esos testemunhos, verdad? Pois moitísimas gracias. E gracias pola túa experiencia. E mañán vémonos no seminario de hospitaleros e a disfrutar a compañía de todos vos, que realmente xente como a ti, como as das asociacións do Camiño, sodes as que facedes que o Camiño teña xa maxia, porque sodes vos quen recibe a xentes, non? Bueno, camino, non pases pelo camino, deja que o camino pase por ti.